Decía Castelao, decían os nosos ancestros e aranceiros das Irmandades da Fala e da Xeración, aqueles que deron o paso de catapultar a conciencia cívica do povo galego cara a clarividente percepción de que éramos unha nación. Decían que Galiza é unha célula de universalidade. E iso é o que os homes e mulleres de Anova e os homes e mulleres de Esquerda Unida de Galiza e os homes e mulleres do espazo ecosocialista e eco fomos capaces non só de comprender e interiorizar, senón de levarnos á práctica. É dicir, a conxunción indispensable dos términos que non son antitéticos, senón que son absolutamente complementarios. O nacionalismo e o internacionalismo. Se Galiza é unha célula de universalidade, eso significa que é unha célula con todas as súas características, por lo tanto, a unidade primordial de todo o tecido, e, por lo tanto, o tecido do conxunto da humanidade. Esa célula ten un núcleo, ten un protoplasma e ten unha membrana. A membrana é a que sinala os eslindes, a membrana que ten que ser flexible, pero que a través dela, coa membrana da célula contigua, haxa osmos. Galiza durante moito tempo, durante séculos, onde a baixa da Edade Media, no remate da Edade Media, foi convertida nunha célula sin membrana, nunha ameba. Porque entracexa a membrana propia dun pobo con historia e cultura propias, con idioma propio, con todos aqueles elementos que o austromarxista Otto Bauer consideraba como básicos para definir o que era unha comunidade nacional, que era unha comunidade de orixe e unha comunidade de cultura. Cando perde a membrana fórmala as institucións que permiten trasladar a soberanía popular á instancia política, dotarse dun aparato institucional político congruente coa súa propia identidade. Perdeuna, convertese nunha mega, convertiuse en Galiza sin fronteiras no sentido máis pejorativo da palabra. E hoxe en día resulta que nós estamos aquí, homes e mulleres, galegos e galegas de nación, que procedemos dentro da propia Galicia de dúas culturas distintas que nun momento determinado da historia, por unha serie de circunstancias, unha serie de factores que non veñen ao caso, estivemos separados por unha fronteira. Xa non a da membrana que circunda e dá unhas posibilidades de mecanismos de autorregulación, verdad? Ao noso povo, senón a fronteira entre o chamado nacionalismo e o chamado españolismo. E resulta que o que temos que ter claro é que se somos galegas e galegos de nación, todas e todos nós, e se somos xentes todas que estamos abaixo e a esquerda, onde está o corazón da cidadanía e, polo tanto, onde está realmente o poder que debe exercerse, que ten que funcionar na dialéctica da sociedade civil e, como diría Gramsci, proxectala na sociedade política, se estamos conscientes deso e se sabemos que esa célula é de universalidade, esa universalidade é todo o contorno dos povos do mundo, a empezar por os povos da Península Ibérica.
E os que constantemente invocan a Castelao, legítimamente, pero non máis legítimamente do que o podo facer eu. Quero recordarlles que en defensa da identidade do pobo galego ao remate de 1935, ao remate dese bienio negro do período republicano, onde a dereita, o equivalente da ultradereita actual, fixo os precedentes do que están a facer isto, incluído, recordade ben, ese goberno de dereita foi o primeiro que trouxo a General Franco co exército de África para mallar nos mineiros asumiados e a facer Eles non leen a Camus, nin a Sartre, nin Centellas e Mirage. Eles son analfabetos sapiens. E ante esa situación, en esa conxuntura, Castelao, e Bóveda, e Víctor Casas, etc., todo o núcleo máis lúcido do Partido Galeguista, acordou que compría revisitar dunha vez o Estatuto de Autonomía que fora aprobado por os Concellos de Galicia en 1932 e estaba pechado con 7 chaves nunha gaveta do Ministerio, naturalmente, do Interior do goberno reaccionario de Gil Robles e toda aquela paturrea. E para facer eso non dubidaron en concurrir ás eleccións de febrero do 36 coa Frente Popular e decídeme, os partidos da Frente Popular eran de centro, os partidos da Frente Popular eran soberanistas galegos, verdad que non? Pero había unha urxencia a prol da nosa propia identidade e Castelao e esa xente en un partido galeguista que gracias a eso o Estatuto foi revisitado antes de que chegase Atila a Galiza e convertirse este país en Galiza mártir. Hoxe está Atila aquí, que entrar aquí, xa está penetrando. Hai moitas maneiras de arrasar un país, como dixe que facía Atila, prove Atila, se cada non era tan así. E unha das maneiras é practicar o exterminio do campesinado, poñer a toda a clase social labrega, fundamental na historia e na identidade deste país, fundamental para unha Europa onde as estrategias propugnadas por vía campesina a nivel mundial, do que forma parte do sindicato labrego actual, leven a reconversión de todo o mundo labrego do planeta cara unha agricultura sostible. Esa é a liña. Bueno, pois estes van ao exterminio e a poñeros coa dival no pescozo e a forcalos últimamente co famoso contrato obligatorio que afortunadamente os 3 sindicatos agrarios din que non pasarán do leite a 28 céntimos por debaixo do coste de produción, etc. E o que practica o exterminio da clase obreira industrial están conseguindo, xa conseguiron hai uns anos, que a cifra de empleos de clase obreira industrial en conxunto de Galicia chegase a estar xa por debaixo onde estaba en 1960 despois da expansión posterior. E hoxe están a conseguir que a forza de traballo obreira sexa en rigor forza de traballo escrava, coa diferencia de que o amo dos escravos, que era propiedade súa, tiña que mantelos vivos e mantelos, darles alimento, darles indispensable para poder utilizar como forza de traballo. E estes non. Fan despidos preventivos da mesma maneira que George Bush ou Autobús facía guerras preventivas e continuadas por os principios.
que ademais Atila tamén está a practicar a política de exterminio, de expolio e exterminio da nosa identidade cultural e todo o tecido cultural do país. O tecido cultural do país que naceu na clandestinidade frente ao fascismo nos anos 60, en que na Coruña, recordades, o facho, o nome do que significa o facho, verdad? O galo de Santiago, que significa o nome do galo, alborado, alborecer, a alma de gloria que quería Castelao e que compre, logrando unha vez por todas. E iso todo que proliferou era a cidadanía que se organizaba frente ao fascismo franquista e todo ese tecido cultural que logrou por fin con esa especie de autonomía ou autonomía, esa especie de autogoberno limitado, pero que de todas maneiras é un paso adiante, que tuvese un estatus, que tuvese unhas institucións políticas que pudesen apoialo, financialo e propulsalo. Están a destruirlo, Atila está a destruirlo. Atila prefire que haxa un buraco máis negro que os buracos negros das galaxias do universo nese sitio que se chama Monte Gallés, unha cousa que se chama a Cidade da Cultura, é unha especie de parodia de Montevideo onde se enterran os millóns de euros que valerían para propulsar precisamente o teatro, a música, etcétera, etcétera, etcétera. E por riba, Atila, naturalmente, sin vir de fora, senón procedendo dese sitio formosísimo que se chama Os Peares, pero que Frijol, xa que non é tan colonizado, pensa que Feixó, e entón en castellano non é Frijol, Feixó, en castellano é habichuela ou frijol. Eu decía onde en Pontevedra que eu castigaría a Alberto ese que só debate cos que se sabe que están no mesmo orden aproximadamente. A cidadanía convertimos en cousas. Somos obxectos. Obxectos de que? Mercadorías que se compran e se venden no mercado electoral mediante mercadotecnia. E como corresponde a un réxime político que pasou de ser aparentemente unha democracia a ser a versión perversa do que Aristóteles chamaba aristocracia, é dicir, a oligarquía, o congruente o oligopolio. E o oligopolio na política significa que quen está dentro da casa deles, non da casa do povo, a Cámara de Representantes que xa non nos representa, entón oligopolizan unha cadena electoral. E que os que estamos fora e aos aires non temos dereito aos medios públicos de televisión galega, radio galega. Aí hai diferencias en Euskadi, que tamén está integrado, sei que no aparato político do Estado español, a comunidade autónoma vasca chamada, acaba de haber debate a 6 bandas de 6 candidatos a Endacari. 6 candidatos, supoño que non había 6 candidatos de 6 grupos políticos no Parlamento Vasco que remata. Aquí non. Por qué? Porque nos teñen medo. E cando Yolanda ese individuo que traiciona todo traicionado, pois chegou ao colmo de precisamente como Atila, pero xa sin ver de fora. Aquí din que vai haber paraquedistas españoles, se os tengo metidos nos encaixados. E ademais dos 31 anos que levamos de autonomía, agás 2 anos de goberno tripartito, que foi o único goberno que fixo cousas que ainda duraron, que non era concreta, e 3 anos
e pico do bipartito, o seña 5 anos e pico, 25 restantes fueron eles. Ainda queren decir que eles son os que van transformar radicalmente, que fixeron durante 25 anos. Pois por riba este individuo, no culme, desencadea, dende a Xunta de Galicia, o único caso que coñezo eu, en ningún país do planeta, de que se emprenda unha campaña de analfabetización do idioma propio do país. Eso nin estados africanos coloniais con Swahili. Vaino agora este señor. Isto non o podemos facer sós. Os homes e mulleres que estamos nesta alternativa, ni siquiera toda a militancia de base, tanto da Nova como de Esquerda Unida, como do espazo socialista, do século, non o podemos facer. Eu levo tempo a facer, como sabedes moitas e moitos de vos, por todo o país adiante, de predicador, de vendedor de Biblias, como o famoso Jorgito en inglés, que hasta aparece cando era Manolo Rivas, que recorreu toda Galicia e escribiu un libro delicioso que se chama La Biblia en España. En realidad debería ser la Biblia en Galicia, porque fundamentalmente estivo por Galicia, e que ten unha memoria extraordinaria. Non vendía unha puñetera Biblia. Se me pasou. E eu levo a decir, a predicar a rebelión civil. E mesmo nestes días acaba de sair en Altermundo, en internet, e está na sección de Altermundo que sale mensualmente na revista Templos, un texto meu que, por certo, sentou moi mal en certos espacios nacionalistas, porque parece ser que ni siquiera se podemos facer, que iso da que cancha Poveiras, un medio de comunicación que ten que ser neutral, por lo visto, exhortación da desobediencia. Bueno, a rebelión cívica é a primeira condición para que se exprese políticamente a auténtica esquerda social, que nesta circunstancia histórica é a maioría social amplísima. E, por lo tanto, o conxunto da ciudadanía do común é o común cidadano, é a maioría social. E esa maioría social é diversa internamente. E iso é o que temos que artellar. Temos que expresar políticamente o que a esquerda social, objetivamente tal que a maioría social, necesita agredida de distintas formas, en distintos graus, en cada distintos segmentos da maioría social, si son obreiros industriales, si son clases traballadores de servicios, si son funcionarios, si son labregos, son marillas da costeira, si pequeno comercio, si son autónomos, si son empresarios pequenos, evidentemente, diversas e con tradicións entre eles, pero que están agredidas polo enemigo común, nunha política de exterminio en conxunto, nunha política, ademais, de facer desaparecer a historia do mapa isto que chamamos Galiza, que se chamou Galecia cando chegaron os romanos a anos e que foi un reino suavo que despois destas cousas. Que ten unha historia detrás, pero que sobre todo que ten unha vocación de ter o seu propio camiño na internacional. Na internacional que cantamos os de esquerda, na internacional dos povos, os traballadores, os representadores cidadãos, como se emancipan os povos originarios de Latinoamérica cos que estamos nós na Rede Mundial dos Dereitos Colectivos do Povo, fundada en Belém do Pará no Foro Social Mundial do ano 2009. Aí están os andinos, os quechas, os aymaras, aí están os guaraníes de Paraguai, aí están os mapuches, tanto do costado de Chile como da Argentina, aí están os mayas de Centroamérica, aí están os povos da Amazonia. E eses povos, precisamente, son tan internacionalistas como nós e están convertindo a América Latina, a toda Sudamérica para empezar, na punta de lanza realmente que chega ao corazón do Pentágono de Washington e da Casa Blanca. E así están tremendo.
esa cadea de televisión de toda Latinoamérica, que a que eu e máis Aurixo conectamos por vía satélite, porque é a única na que pode saber que a Xacira do realmente do que pasa no mundo. Ten como lema: nuestro norte es el sur. Naturalmente, nos temos que darnos de conta de que a Europa do sur somos sur, e que tamén hai un norte e un sur dentro de Europa. E sobre todo, o norte realmente grave non é un norte de povos, de cidadanos. Os cidadanos do norte están en unha situación que non condegaron diferentes escalas. Non. Son os centros de decisión de conglomerados transnacionais, fundamentalmente da forma de dinheiro do capital, que é o que xemoniza incluso a potencia industrial nesta fase, os chamados mercados financeiros, que están radicados as súas sedes nese norte, que é un norte socioeconómico. E frente a eso, é necesario ter en conta, e vou rematar, como tivemos en conta nós, que compre combinar dous eixos cardinais, dos centros de gravedade e dos eixos cardinais da dinámica, da dialéctica de combate frente a esta situación. Un é o eixo da cuestión identitaria, porque non se pode libertar, emancipar unha ciudadanía así cando constitúe unha comunidade de origen, unha comunidade de cultura, constituye unha nación no sentido de bábano, non ten o mesmo momento, non acaba de ser suxeto político de decisión, de libre decisión colectiva, para poder decidir o que quere facer, se por a súa conta, ou confederarse, etc. Evidentemente, é o segundo eixo, naturalmente, a confrontación de clase, a confrontación entre as clases dominadas e as clases dominantes. En este caso, entre a maioría social e a oligarquía que nos asoballa, que nos esbulla, que nos destrue. Esa é a combinación que inspira e marca o sur, que non o norte, a alternativa galega de esquerda. E a consideración, e acaba, de que estamos ao final dun ciclo histórico. Un ciclo histórico a nivel do sistema mundo, onde a crise de hegemonía, na etapa final da que estamos, análogo a crise de hegemonía da Gran Bretaña, na crise filosofical do XIX e a altura despois da guerra 14-18, pois está derivando no que Arrighi definiu como caos sistémico, estamos no caos sistémico. A crise do proxecto de construcción europea que acabou nese edificio posto patas arriba, como diría Eduardo Galeano, é a Unión Europea construída ao revés, e convertida simplemente no artefacto, como xa explicou Ben Willy, como explican tamén os nosos compañeros, tanto de Syriza como de Front de Gauche, francés. Ese edificio non é que teña lañadas as fachadas, é que estén comestas pola couza as traves mestras. Pagámoslle así das rúas e podemos construir unha nova Europa. E está o proceso final do ciclo histórico do regime da segunda restauración borbónica, parido no fraude da transición. Nos anos 70, todas e todos nós que temos edade para ter estados daquela estábamos combatendo frente ao Estado fascista, ao totalitarismo franquista, a prol dunha plena democrática. Era o que eu chamei o auténtico proceso constituinte a nivel do Estado español que se deu daquela, onde se respetaban e se afirmaban os dereitos de cada unha das nacións do Estado. Ali estaba, asinábalo todos. Incluso Felipito Tacatún asinábalo o lado do concepto de descendente, Alfonso Guerra, el canijo, asinábalo. Xa sabemos o que fixo Café para Todos. E agora estamos na fase final da segunda restauración borbónica, que coincide, por lo tanto, co final do ciclo que fixo derivar a Unión Europea no cuarto Reich sin Wehrmacht, no que a Caixeira non é máis que un moneco do ventríloco de poderes que están na sombra, porque ni siquiera ela non manda nada a banca de man así. Por lo tanto, nese escenario, é no que se encaixa a crise tamén da autonomía galega. Estamos
no horizonte dunha necesaria creda democrática. E o que temos que tener a capacidade de inteligencia de sincronizar e combinar o proceso que estamos a protagonizar nós, o que construímos a alternativa galega de esquerda nesta conxuntura dentro do espacio sociopolítico e institucional galego a nivel do Estado español e a nivel europeo, e por eso temos moitísimo que aprender da Font de Vos, de Sirisa, pero tamén do bloco de esquerdas, tamén da esquerda versale de Euskadi, que foi capaz de destinar a salida a reformular la esquerda rupturista en Cataluña, curiosamente, a esquerda rupturista, a de esquerda unida e etc., está en sintonía con o movimento independentista dos grupos. Por lo tanto, todo isto onde manifesto que estamos acertando na estrategia, estamos acertando no guío que conduce a acumular unhas forzas para que efectivamente Europa poda ser chamada como tal e non sexa un castelo kafkiano onde nin a forza de traballo inmigrante do terceiro mundo pode acceder hoxe que morre no Mediterráneo, nin tampouco os cidadáns europeos e os povos de Europa temos dereito a respirar e sermos os protagonistas da construcción auténtica Europa dos povos, dos cidadáns e cidadáns libres e da sociedade justa, a Europa do socialismo, en definitiva.